Ola, que tal? Boas tardes. Xa son 3 os españois falecidos no terremoto de Venezuela e hai un cento de desaparecidos. Entre eles, unha familia de Marín que estaba de viaxe en Venezuela. Trátase dun matrimonio con 2 fillos. As imaxes dende o aire mostran a devastación que sufriu o país con edificios completamente reducidos a cascallos. A comunidade venezolana en Galicia e os galegos que teñen familia alá seguen con angustia e preocupación as tarefas de rescate. Moitos aínda non saben nada dos seus familiares. Hay personas que me dicen que sí, que sus padres o su familia directa están bien, pero otros nos han dicho que, bueno, que ya han fallecido o simplemente están desaparecidos o no los encuentran. 59 rescatistas e 8 unidades caninas da Unidade Militar de Emerxencias están xa en Venezuela para axudaren nas tarefas de busca de superviventes. A estes efectivos da UME uniránse 7 bombeiros galegos especialistas neste tipo de labores. O exxefe da UCO confirma que lles pediron poñerse de perfil en investigacións como as que afectan á contorna do presidente do goberno. Ante o xuíz Pedraz, Rafael Yuste asegurou que lles indicaron que fosen proactivos en casos con afectación política. Galicia aspira a aumentar ata os 7.000 os empregos en biotecnoloxía, a ciencia que busca mellorar a nosa calidade de vida usando células, por exemplo. A Xunta presentou unha estrategia para impulsar sectores como o farmacéutico ou da saúde alimentaria. Os viaxeiros con saída ao destino a Coruña xa non poderán usar o tren. O motivo é a segunda fase das obras que Adif vai facer na estación e que a manterán pechada ata o vindeiro 11 de xullo. E nos deportes, España xogará a próxima madrugada ante o Uruguai. No último adestramento, os internacionais gardaron un minuto de silencio polas vítimas do terremoto de Venezuela. España buscará un triunfo na cidade mexicana de Guadalajara para acabar como primeira de grupo. Hoxe aínda imos ter algunha que outra chuviscada máis probable no norte do país. As temperaturas sen grandes cambios, pero a cousa parece que mellora para a fin de semana. Comezar en Venezuela, ali os equipos de rescate traballan arreo para recuperar superviventes de entre os cascallos dos máis de 250 edificios que se viron abaixo tras os terremotos. Entre esas ruínas hai 4 españois, segundo informou Exteriores, están localizados e trabállase contra o reloxo para liberalos. E a imaxe da devastación, segundo a ONU, case 7 millóns de venezolanos víronse afectados polos 2 terremotos, con apenas 39 segundos entre un e o outro. As cifras oficiais falan de 235 mortos e 4.300 feridos, datos que medrarán coas horas debido á cantidade de vítimas atrapadas aínda nos cascallos. Y esperamos recuperar la mayor cantidad de personas con vida. Son horas críticas pros rescatistas, as primeiras 72 horas. ¡Silencio absoluto! Piden silencio para escoitar posibles chamadas de auxilio. E ás veces hai sorte. Han sacado 9 personas vivos con las uñas. Hai 4 españois localizados debaixo dos cascallos e estáse traballando para liberalos. No último balance Exteriores eleva 3 os españois mortos e a 99 os desaparecidos. Un grupo de turistas do noso país será repatriado no avión que levou os efectivos da UME a Venezuela. 16 países enviaron xa equipos de rescate. Gente tapiada e hace falta mano de obra, maquinaria, equipo, agua. Na zona máis afectada, os veciños dormen a intemperie con medo a que haxa réplicas ou a noticias falsas. No hay ninguna alerta de tsunami en ninguna parte de Venezuela. Os esforzos céntranse agora no desentullo dos máis de 250 edificios que colapsaron cos terremotos. Entre os desaparecidos nos terremotos de Venezuela está unha familia de 4 membros que reside en Marín. Imos ata ali en directo. Que se sabe polo de agora, Alejandro?
Pois Carlos, efectivamente, trátase dunha familia de 4 persoas venezolanos residentes aquí en Marín. Desas 4 persoas, 2 son 2 meniños menores de idade que viaxaron o pasado luns a Venezuela aproveitando as vacacións escolares para visitar a uns familiares. Viaxaron o pasado luns, é dicir, 2 días antes deses devastadores tremores. Segundo podemos saber, atopábanse aloxados na zona de La Guaira, unha das zonas máis afectadas por estes 2 terremotos. Segundo comentan dende aquí, dende este Concello de Marín, están en contacto permanente coas diversas administracións para brindar toda a axuda posible. Ademais, tamén convocouse para o luns un minuto de silencio en apoio ao pobo venezolano. Como ben decimos, trátase dunha familia de 4 persoas, veciños daqui de Marín, 2 deles cativos menores de idade que estaban na zona de La Guaira. E atentos a este número que lles imos mostrar en pantalla se queren saber da súa familia en Venezuela ou facilitar algunha información, e o número de teléfono que habilitou o Consulado de Venezuela en Vigo para atender os afectados polos terremotos. Está las 24 horas del día para que puedan reportar familiares allá o nosotros poderle dar información de ellos. Hemos conseguido ya información de 2 españoles allá, ya lo tienen las autoridades y lo tienen aquí sus familiares. Estamos en ese contacto permanente y abierto el consulado. Son momentos de moita tristura e preocupación os que está vivindo a comunidade venezolana aquí en Galicia, que se deixan sentir especialmente en zonas como a de Celanova, onde teñen moita presenza. Bea. Sí, estímase que alrededor do 15% da poboación aquí no Concello de Celanova ten vinculación con Venezuela, máis de 800 familias en toda a comarca, xente que está a vivir momentos moi duros. A maior parte deles xa conseguiron contactar cos seus familiares, pero siguen con preocupación a situación na que se atopa o país. Outros, ao redor dunha dúcia, aínda non conseguiron localizalos e mesmo hai quen xa recibiu a peor das noticias. Llevan corriendo, ahora pues están preparados, una mochilita con papeles, medicina. E a conversa que se repite hoxe por boa parte de Celanova. Gloria leva 10 anos aquí, pero a súa filla, ou igual que a súa sogra, seguen en Venezuela. En la zona que ella vive, pues hay edificios muy altos, pues la gente desesperada salió, hay edificios que se derrumbaron, momentos de mucha tensión. Hoxe respira máis tranquila, pero como ela foron moitos os que viviron momentos de anguria ata poder contactar cos seus. Pero bueno, sí, lo logré a fin. Y están todos bien, gracias a Dios, pasaron su susto porque bueno, lo sintieron mucho. Estas fotografías tomadas de mi casa, todo este edificio, toda esta parte se cayó. Deixe a presidenta da asociación Canta Claro, que agrupa a comunidade venezolana na comarca, estiman que son unhas 800 familias, a maior parte xa confirmaron que os seus familiares están ben. Pero otros nos han dicho que bueno, que ya han fallecido o simplemente están desaparecidos o no los encuentran. Intentando es tratar de centralizar, tratar de ayudarlos de alguna manera desde aquí. Nuestra asociación cuenta con psicólogos. Imposible dormir ou apartar a ollada do teléfono pendentes de toda a información que chega de Venezuela. La gente está en un proceso de recogimiento, es complicado, hay que ponerse en la piel de cada uno de los que está viviendo en su propia piel la situación de familiares desaparecidos. Suspenderon a festa latina prevista para esta fin de semana e agora centran os seus esforzos en apoiar e intentar axudar os afectados. Así gardaban un respetuoso minuto de silencio polas vítimas dos terremotos de Venezuela ás 12 no Concello de Santiago. Esta iniciativa da Federación Galega de Municipios e Provincias convocou todos os concellos, institucións e veciños a secundar esta mostra de do pola forte vinculación que une Galicia co pobo venezolano. Son moitas as historias persoais detrás desta traxedia, hai moitas familias rotas. ¡Yo, Fran! É o berro desesperado dun pai na busca do seu fillo, o drama detrás da destrucción. Pues sí que tengo el corazón en la mano y no sé qué hacer. No medio da desesperación, a esperanza xorde con cada sobrevivente. Eric pasou 4 horas baixo os cascallos. Y le dieron con las uñas. Yo también ayudé porque me pasaron una herramienta y me salvó. Así quedou o edificio de Orlando. El salvouse, pero perdeu moitos dos seus veciños. Y salió un niño también especial que falleció. Son moitas as historias detrás desta traxedia. Esta muller conta como a súa filla conseguiu saír da casa, pero quedou atrapada na rúa. Salí a la calle con los niños
pero resulta que salvándose de que la casa no fuera a caerle, pero pasando la calle se vino un muro, un pedazo de muro que estaba arriba, y me la golpeó. Moitos escaparon abríndose paso coas súas propias mans. Que además se nos trabó la puerta, no podíamos abrirla, tuvimos que meter los dedos para abrirla. Hai familias enteiras rotas. No sabemos nada de él desde anoche y estamos buscando la manera como conseguirlo, porque en verdad mi hermana está preocupada, la mamá de él está preocupada, toda su familia está preocupada. España xa empezou a enviar axuda a Venezuela. Este mediodía aterraba alá un avión do Exército do Aire con 59 membros da UME. Á tarde sairá outro avión desde Madrid con bombeiros galegos especializados en rescates. Son 59 rescatistas de élite e 8 unidades caninas con material sanitario, axuda humanitaria e medios para montar un hospital de campaña. Aportan experiencia en grandes desastres e en condicións ás veces moi complicadas. Como nos terremotos de Turquía hai 3 anos. Vale, lo veo. Ya lo tengo. Vámonos. Ou en Ecuador, en abril deste ano. A eles sumaránse os 7 bombeiros galegos especialistas en rescates da Briegal, a Asociación de Busca e Rescate Integral en Emerxencias de Galicia. Nos poñerémonos a disposición do centro de mando que este ali, ao sitio que nos designen. En función das estruturas que nos atopemos e como as atopemos, temos que facer sempre a mesma sistemática. Estabilizar, asegurar un acceso seguro para o rescatador en caso de atopar unha posible víctima a que sacar. Entonces, realmente o traballo é sempre igual, adaptándote ao que vas atopando. Todas as comunidades están enviando axuda e equipos especializados en rescate en Madrid, Andalucía, Cataluña, Valencia. O goberno español anunciou un primeiro paquete de 1 millón de euros en axudas de urxencia para Venezuela. Tamén a Unión Europea puxo en marcha o Mecanismo Europeo de Protección Civil para coordinar o envío de rescatistas a Venezuela. María Calvo. Sí, 8 países da Unión, entre eles, como acabamos de ver, España, pero tamén Portugal, Francia, Italia ou Alemaña, xa mobilizaron máis de 520 efectivos a través, como dis, do Mecanismo Europeo de Protección Civil para apoiar as tarefas de rescate tras os terremotos que sacudiron Venezuela. Un operativo con bombeiros, equipos médicos, cans de busca, material de telecomunicacións, aloxamentos de emerxencia e suministración eléctrica. Ademais, Bruxelas tamén activou o Sistema Europeo de Satélites Copernicus para elaborar mapas de emerxencia que faciliten o traballo sobre o terreo. A presidenta da Comisión, Ursula von der Leyen, agradeceu a rápida resposta dos Estados membros e asegurou que Venezuela non está soa. A Unión Europea está preparada para enviar máis axuda se a situación o require. Estados Unidos decidiu rebaixar a presión sobre Venezuela de xeito temporal. Van a autorizar as transaccións ao país caribeño relacionadas cos labores de socorro. Nova York, Argemino Barra. Efectivamente, é unha rebaixa limitada das sancións para permitir que chegue máis axuda a Venezuela no contexto do dobre sismo. As transaccións para as labores de rescata poderán facelas persoas e terceiros países para ou desde Venezuela. A Oficina Norteamericana de Control de Activos Estranxeiros precisou que estas operacións poderánse facer ata o 23 de outubro. Washington mantén un estrito réxime de castigo económico a Venezuela desde 2005. Tras a adopción do líder Nicolás Maduro e a toma de control do petróleo, só levantou unas poucas sancións. Entre mi partido y mis ideas y la defensa de Castilla-La Mancha siempre he antepuesto, y siempre lo haré, los intereses de mi tierra, porque cada uno tiene que hacer lo que tiene que hacer. E o aviso de García Paje a Pedro Sánchez: non vai aceptar privilexios entre comunidades. O presidente enfróntase mañá ao Comité Federal do PSOE en plena tormenta pola corrupción. Agárdase que as voces críticas poñan sobre a mesa dúbidas sobre a estrategia. A dirección quere que sirva para reaccionar e coller forza para o novo ciclo electoral. Pedro Sánchez non precisa discurso novo. Soy plenamente consciente de que están siendo días difíciles para todos. Se hai un ano a situación era difícil, mañá non o será menos. O presidente chega ao Comité Federal no momento máis complexo da súa carreira. O proxecto está a ser sacudido pola corrupción. Jamás conocí ni hubiera tolerado ninguna de estas prácticas. E a maioría no Congreso evaporouse. Señor Sánchez, apartis... Sánchez non pensa apartarse, pero comeza a amagar co adianto electoral.
Si se tienen que tomar decisiones, pues las tomaremos. Hai quen non entende tanta resistencia. Si solamente va a resistir, ¿qué quedará del PSOE cuando todo esto acabe? Responde García Paje. Yo creo que será mejor. Espérase que Paje sexa un dos que levanten a voz na cita deste sábado. O sector crítico vai tomando posicións. Un grupo de militantes a través da plataforma reactiva cuestiona a estratexia do presidente e pídelle un paso ao lado. Pedimos que levanten la voz por la decencia. A dirección saca peito. El Partido Socialista llega al Comité Federal con los deberes hechos. A delegación galega pecha filas co presidente. Que o Partido Socialista non se agocha, que a xenda está intacta. O comité aprobará un calendario acelerado para elixir os candidatos municipais e autonómicos de cara ao vindeiro ciclo electoral. Esta mañá estaban citados na Audiencia Nacional dous exxefes da UCO para declararen polo caso Leire. Un deles, Rafael Yuste, confirmou que lles falaron de poñerse de perfil en investigacións como a do irmán do presidente, de Pedro Sánchez. Yuste matizou que esa indicación el non a sentiu como unha forma de presión. Os dous exresponsables da UCO tamén admitiron que Mercedes González, directora xeral da Garda Civil, nunca lles falou de Leire Díez. González declarou no Senado que nunha reunión con mandos da UCO si lles dixo que coñecera a coñecida como Fontaneira do PSOE. La Policía Nacional... O xuiz do caso Plus Ultra ofreceulle a Axencia Tributaria comparecer na causa sobre as xoias de Zapatero en calidade de potencial prexudicada. No auto, Calama indica que a natureza dos feitos investigados poden ser constitutivos dun delito contra a facenda pública e dun delito de contrabando, os mesmos polos que investiga Zapatero nunha peza separada desta causa. O día despois da aprobación no Congreso da transferencia da AP9 a Galicia, os partidos galegos acúsanse de traizón os uns aos outros. O PSOE e o BNG, o PP, por votar en contra, e o PP, o PSOE e o BNG, porque entenden que o traspaso non respeta a proposta que saiu do Parlamento galego. Gómez Besteiro califica de absolutamente decepcionante a postura dun Partido Popular que votou en contra da transferencia. Unha traición que quedará sempre marcada no historial tanto de Alfonso Rueda como no historial de Alberto Núñez Feijóo, votar en contra dos intereses de Galicia. Dende o BNG, Ana Pontón lamenta que o Goberno da Xunta non queira ningunha transferencia. Lo único que está buscando son excusas de mal pagador para xustificar o injustificable e demostrarnos, pois que temos a un Goberno que está instalado no non a Galiza. Os populares tamén falan de traizón por parte do PSOE e BNG por non respetar o acordo unánime que saiu do Parlamento galego. E os que traicionaron o acordo unánime do Parlamento de Galicia terían que dar explicacións públicas, claras e contundentes de a que obedece esta traizón. Son outros os que teñen que explicar por que o que non é aceptable para Cataluña é beneficioso para Galicia. Xa avanzou o Partido Popular que no Senado tentarán cambiar o texto da lei para garantir que se traslade a proposta unánime que se fixo na Cámara Galega. Hoxe vimos unha nova escenificación do achegamento nas relacións entre México e España tras a tensión polo chamado pasado colonial. A presidenta de México, Claudia Sheinbaum, recibiu o rei de España no Palacio Nacional, na capital mexicana. Hoxe Felipe VI asistirá ao partido do Mundial de Fútbol que xoga a selección española contra o Uruguai en México. A reunión con Sheinbaum chega despois de que o rei recoñecera en marzo abusos cometidos por España durante a conquista da América. Galicia aspira a ser un referente europeo na biotecnoloxía, que é a ciencia que busca mellorar a nosa calidade de vida usando organismos vivos como as células. Para conseguilo, a Xunta presenta unha estrategia para impulsar sectores como o farmacéutico ou o da saúde alimentaria. Alianza de Administración, Investigadores e Empresas para converter o coñecemento de laboratorio en industria. Os obxectivos da estrategia da biotecnoloxía son aumentar a facturación do sector ata os 2.600 millóns, chegar aos 7.000 empregos e acadar as 200 empresas que traballan para a saúde, como esta que produce proteína vegana. Somos a primeira empresa que produce proteínas alternativas a partir de procesos de fermentación en Galicia, unha das pioneiras tamén neste sector a nivel España e Europa. Falar de nutrición de precisión, falar de as microalgas como factorías de compostos
de alto valor. Alfonso Rueda defende que a biotecnoloxía galega xa está nunha posición destacada grazas a un traballo colectivo, pero que pode escalar ainda máis. O obxectivo que nos move a todos é convertir a Galicia nunha biorrexión aínda máis de referencia en Europa e, por que non dicilo, no resto do mundo. Como imos facer? Con axudas específicas económicas para apoiar proxectos neste sector. A estrategia conta cun orzamento ata 2030 de 805 millóns de euros, 563 de investimento público e 242 de fondos privados. E hoxe estivemos no estaleiro de Vigo, que está construindo a primeira plataforma de enerxía solar mariña que se vai probar en España. Se a idea funciona, este tipo de aparellos, semellantes a unha gran batea, poderían usarse en Galicia para producir enerxía limpa. Voamos sobre o delicado bordo do segredo industrial. Podemos ver detalles, pero non a plataforma enteira. A enerxía solar mariña é un mercado incipiente e cada empresa compite co seu deseño. Sí, es una carrera para ver quién lo hace mejor, ¿no? Que al final, si nos va a todos bien, a todos nos va bien, ¿no? Pero esta es una tecnología que está en desarrollo, no deja de ser un prototipo. Temos algunha pista aquí, na segunda plataforma que se está construindo en Vigo. Agora irán ao Porto de Valencia para probar se son un sistema eficaz para xerar electricidade. Buscando que a estrutura e toda a instalación sea forte, pero que sea eficaz para poder facerlo en serie no futuro, non? Porque esta tecnoloxía podería funcionar tamén en Galicia, se cadra nas rías. Con un oleaje que es relativamente pequeño, se podría hacer una plataforma que fuera más bajita, ¿no? Que tenga menos impacto visual y que además se va a parecer cada vez más a una batea. As plataformas supoñen traballo para San Enrique, mentre o estaleiro negocia se poderá seguir ocupando estas instalacións, as da antiga Vulcano. 3 días despois de que o Goberno anunciara un investimento histórico en dependencia, a Xunta reclama que antes pague a débeda que o seu suizo mantén con Galicia. A conselleira de Política Social cifra esa débeda cos dependentes galegos en máis de 3.000 millóns de euros. Non se pode comprometer a incrementar os fondos a todas as comunidades autónomas cando ese incremento dos fondos está nunha lei, que é a Lei de Dependencia do ano 2006, donde establece moi claramente un financiamento a partes iguais Goberno de España e comunidades autónomas. Nestos momentos a Galicia o Goberno de España lle debe máis de 3.000 millóns de euros. O Congreso dos Deputados acolleu a homenaxe ás vítimas do terrorismo e o día que se conmemora o asasinato por ETA da nena de 20 meses Begoña Urroz. O acto non acudiron nin Covite nin a AVT en protesta pola presenza no Congreso de Bildu, xa que consideran que seguen sen condenar de forma clara e inequívoca o terrorismo da ETA. As obras da nova estación intermodal deixan a Coruña sen trens durante os próximos 15 días. Nuria Castro. Sí, esas obras supoñen o peche total da circulación ferroviaria nesta estación de tren da Coruña, de modo que Renfe vende establecer un plan alternativo de transporte de viaxeiros por estrada. Os usuarios teñen ao seu dispor autobuses como este que ven ás miñas costas, autobuses que cubren a liña entre Santiago e a Coruña, tamén entre a Coruña e Betanzos, nos servizos con destino Ferrol, Lugo, Monforte e Ourense. Iso sí, eses transbordos por estrada están supoñendo un incremento nos tempos de viaxe e ademais cambios nos horarios de saída e de chegada, polo que Renfe recomenda consultar en detalle cada servizo antes de viaxar. O remate dos traballos da nova praia de Vías e Andéns trae consigo o peche total do tráfico ferroviario na Coruña durante 15 días, ata o próximo 10 de xullo. Lo sabía que era desde mayo y ya había cogido los trenes con tiempo porque yo estudio en Santiago. Entereime o coller o billete. Renfe habilitou transporte por estrada como alternativa para os viaxeiros de trens regionais, media distancia, avant e alta velocidade entre a Coruña e Santiago. Entre a Coruña e Betanzos para trens de media distancia da liña que une a Coruña e Ourense pasando por Lugo e Monforte. Tamén entre a Coruña e Ferrol. En bus hasta Santiago y después en tren hasta Vilagarcía. Pregunté y me dijeron que era el autobús. No es lo que toca, tengo que viajar a Madrid para lo que está pasando en Venezuela.
As viaxes por estrada son máis longas, así que adiantan os horarios de algúns traxectos en autobús. Os máis dos viaxeiros din que malia as molestias entenden a situación e procuran adaptarse ás circunstancias. Voy a Santiago, al hospital clínico a trabajar ahora. Se me adelanta la hora de ida y se me adelanta la hora de venida. Tengo que hablar con mi coordinadora para salir un pouco antes. Renfe recomenda prever tempos de viaxe máis longos e consultar os horarios actualizados. Lembra ademais que permitirá cambios e anulacións en coste cando proceda. Estamos ás portas do mes de xullo e seguro que moitos están hoxe preparando a maleta para marchar de vacacións. Parece que nin a inflación nin a incerteza económica nos frean e viaxar segue sendo a prioridade. O 90% da xente di que irá de vacacións. E canto imos gastar? Pois de media algo máis de 1.300 euros. En canto aos destinos, a cousa está clara, case a metade, máis dun 49% irá á praia. O 28% viaxará por Europa e o 18% pasará as vacacións na montaña. Queda nada para as vacacións e un 95% dos españois ten pensado escapar da rutina. Lo que miramos es la Costa Azul, el sur de Francia. Por aquí, por San Vicente. Me voy a Colombia e me voy una semana. Segundo un estudo que analiza os hábitos de consumo dos españois durante as vacacións, este verán destinaremos unha media de 11 días para cambiar de aires. Son 10 días. O 9 días, máis ou menos. O presuposto medio supera os 1.300 euros, case un 4% máis que hai un ano. Compartimos los dos los gastos, pero son casi unos 2.500 euros todo. E cal é a partida que supón máis gasto? O gasto máis alto é no alexamento, nos hotéis. Aínda que hai quen financia as vacacións, un 71% recorre a cartos previamente reservados e un 15% aos aforros. Ahorramos, sí. No, prefiero no financiar las vacaciones, pero yo prefiero pagármelas yo. E malia levar un control de gastos, moitos deixarán algo para caprichos e imprevistos. Hay que disfrutar, porque si no, es como esa gente que va y dice, joder, gasté un montón de dinero, pero a que fuiste no sabes que lo ibas a gastar. A praia segue sendo opción preferida. Este ano tamén aumentaron moito as reservas por Europa. Baixaron as ventas para larga distancia e creceron en Europa. E logo, por suposto, o destino nacional, pois tamén un destino seguro que se notou, creo que a venta aí creceu bastante. Ter un voo directo é un dos factores que influen a hora de elixir o destino das vacacións e este verán conta con máis de 20 destinos diferentes. A metade conectan Galicia con puntos da xeografía española, principalmente as illas e zonas de costa, pero tamén hai voos directos a 11 destinos europeos, entre eles as grandes capitais como París, Londres ou Roma. Ademais, tamén podemos viaxar sen escalas a Marrocos e ao outro lado do Atlántico, tamén a Nova York. É unha das aerolíneas que opera en Galicia, Ryanair acaba de cambiar a súa política para viaxar con nenos. Os pais xa non terán que pagar un extra para poder sentar no avión a carón dos seus fillos menores de 12 anos. Iso sí, se non pagan, terán que ir na parte de atrás do avión, nas filas onde os pasaxeiros acostuman a ser os últimos en desembarcar. O novo sistema de control das fronteiras da Unión Europea trae de cabeza os grandes centros de turismo do continente. Os aeroportos de Roma xa avisan para poder xestionar os pasaxeiros que esperan recibir no verán, terán que suspender os controis biométricos obrigatorios. Imos ata Roma. Javier Romero. Si o sistema biométrico ofrece máis seguridade, pero tamén está a provocar longas colas e mesmo houbo pasaxeiros que perderon os seus voos en Fiumicino, aquí en Roma. Temen que a chegada masiva de turistas durante o verán poida provocar importantes atrasos e por iso piden flexibilidade e a posibilidade de interromper temporalmente estos controis nos momentos de maior afluencia. A Unión Europea, pola súa parte, defende o sistema biométrico, pero tamén permite que os estados teñan certo marxe para adaptalo ás necesidades de cada aeroporto. Se en vez de en avión viaxan por estrada, moito ollo con pisar o acelerador porque hai máis radares nas estradas. Segundo o último observatorio de radares, nas vías de Galicia hai 234, un 10% máis que o ano pasado. Xoel Rodríguez. Sí, de feito, Carlos, a nosa é a sétima comunidade autónoma do país con maior cantidade de cinemómetros, destacando a provincia da Coruña, onde se localizan 100 deses aparellos, convertendo, ademais, nunha das 10 provincias de España con maior cantidade de radares. Unha cifra que contrasta co 68, por exemplo, que se localizan en Pontevedra ou cos pouco máis de 30 que hai entre Lugo e tamén a provincia de Ourense. Iso sí, son as provincias atlánticas, precisamente, as que registraron neste último ano un maior incremento do número de
de radares de entre un 12 e un 15%. A maioría deses dispositivos son de tipo fixo, de control de velocidade, pero tamén os hai de tramo ou de control do uso do cinturón, de dispositivos móviles ou de semáforo. A nivel nacional, a Comunidade de Cataluña segue sendo a líder no uso de radares, alrededor duns 900, seguida por Castela e León e tamén por Andalucía. A ver se recordan estas imaxes que lles imos mostrar. Son imaxes do rexistro dunha vivenda en Teo en febreiro deste mesmo ano. Ao mesmo tempo, houbo rexistros en 2 naves da escravitude no concello de Padrón. Daquela detiveron varias persoas, pero como estaba todo baixo segredo de sumario, pois non trascenderon moitos máis datos. Pois ben, hoxe temos máis datos da operación. Os detidos en Teo e Padrón eran os líderes dunha organización criminal que se dedicaba a roubar en aeroportos de toda Europa, entre eles o de Santiago. Roubaban nas tendas das terminais e despois trasladaban o roubado a almacéns no Reino Unido. Hai 11 detidos e créese que branquearon case 5 millóns de euros. Nos rexistros atoparon ata lingotes de ouro. A Garda Civil desmantelou unha banda a que lle atribúen 52 roubos con forza en furgonetas de autónomos e de empresas de construción cometidos na provincia da Coruña. Hai 3 persoas detidas. Os axentes recuperaron parte do material roubado con valor estimado en máis de 90.000 euros. Actuaban de noite e o seu obxectivo eran furgonetas de profesionais como fontaneiros, electricistas, xardiñeiros ou empresas de construción. Buscaban a ferramenta de maior valor e que era fácil de colocar no mercado ilegal. A banda tiña a súa base na cidade da Coruña e desde ali desprazábanse aos concellos próximos para cometer os roubos. A Garda Civil atribúelles 52 nun amplo radio que iría desde Arteixo ao oeste, pasando por Ordes no sur e ata Miño ao leste. Han sido detenidas 3 personas, además de investigada una cuarta. El principal responsable ha ingresado en prisión provisional por orden judicial. Parte da banda foi interceptada despois de cometer 2 dos roubos con forza. O material roubado que foi recuperado nesta redada supera os 90.000 euros e agora será devolto aos seus propietarios. Hacemos un llamamiento a todas aquellas personas que hayan sido víctimas de un robo de herramientas o maquinaria profesional en circunstancias similares para que se pongan en contacto con el puesto de la Guardia Civil de Ordes, donde podrán facilitar la documentación y la identificación y recuperar sus efectos. Polo número de casos esclarecidos e o valor do roubado, a Garda Civil considera esta redada como unha das máis importantes desenvolvida na provincia da Coruña nos últimos anos contra este tipo de delitos. No Barbanza están fartos de roubos en casas e coches, son furtos de pequena escala que teñen sempre a mesma xente detrás. Roubaron 4 bicis que había aí, 2 desbrozadoras, unha máquina motosserra, unha circular, caixa de ferramenta. Entraron lleno al bollo que teñen ao pé da casa e arramplaron co que puideron. Por exemplo, este é o candado de bici boa que tiña. Tuveron tempo a rompelo, como desfixaron un cento de cousas aí dentro. Certo que así como yo levaron, tampouco tardaron en recuperalo. A bici máis cara, a de meu irmán andaba nela, o de quen a roubou, e a quitaron os municipales, por base de amigos. Me preguntei a ver a queñas poderían ir vender, e bueno, encontrei un par deles que me chamaron para ir a recuperar. Sempre son os mesmos, furtivos da ameixa e furtivos do alleo, que aproveitan cando venden polas portas para facer un 2 por 1. Xente do pueblo, xa teñen unha edad, xa non son rapaciños pequenos, e toda a vida anduveron máis ou menos así, bueno, a furtivear e todo eso, veñen polas portas, e se aproveitan. Os mesmos ou outros fixeron algo parecido en Boiro na noite de San Xoán, estragaron 6 coches que estaban no aparcadoiro da Espiñeira. Lugar apartado, solo, evidentemente, pois se se quere facer daño, bueno, é un lugar propicio, porque non vai haber moitos testigos. Esta é unha cadela que vive no aparcadoiro e as cámaras de videovigilancia do polígono industrial que a Garda Civil está a revisar para identificar posibles movementos sospeitosos. Con todo, fontes policiais descartan alarma social e aseguran que o número de delitos baixou no que vai de ano. Hai consternación no concello lucense de Bóveda tras o falecemento dunha das usuarias do Centro de Atención para Persoas con Discapacidade. A vítima, de 60 anos, faleceu presuntamente a mans da súa compañeira de cuarto.
O xulgado de instrucción de Monforte investiga o falecemento dunha das usuarias do Centro para Persoas de Discapacidade de Bóveda na provincia de Lugo. A vítima, de 60 anos e cunha gran discapacidade física, faleceu tras ser golpeada presuntamente pola súa compañeira de cuarto, unha moza de 19 anos que agora está internada nun centro de hospitalización de agudos. No lugar, a noticia sorprendeu, xa que moitos dos usuarios do centro son uns veciños máis. Os usuarios, os 114 ou 116 que están neste centro, pois moitos diles andan por o pueblo, outros físicamente non poden estar, están no centro, pero bueno, nada, lamentar o sucedido, un tema que está xudicializado, deixar que traballe a xusticia e por parte do Concello pois lamentar o sucedido. O centro é de xestión privada dunha empresa de Valencia, aínda que a Xunta participa tamén no esclarecemento dos feitos. Trasladar o noso pesar dende a Xunta de Galicia. Lamentamos profundamente este suceso. Nestes momentos, pois a Xunta de Galicia está colaborando de forma permanente con todas as forzas e corpos de seguridade do Estado e coa Fiscalía, que son os encargados pois de averiguar que aconteceu. Falta por ver agora as decisións do xulgado e as conclusións da investigación. Mentres tanto, os traballadores do centro buscan retomar o día a día e a tranquilidade tan necesaria para o resto de usuarios. A policía portuguesa liberou unha moza española de 23 anos que levaba máis dun mes secuestrada. A Garda Nacional Republicana atopouna nunha vila preto de Braga. Imos ata Portugal, Brais Suárez. Efectivamente, trátase dunha moza española de 23 anos cuxa desaparición fora denunciada polos seus pais hai un mes e 6 días exactamente. Nese momento, as autoridades españolas activaron unha alerta de busca que se estendeu tamén a Portugal e foi onte cando, por fin, a GNR interviu nun campamento de Vilaverde, no distrito de Braga, moi preto da fronteira galega. Topábase ali a rapaza que tería sido obrigada a viaxar ate ese punto. Agora mesmo descoñécese o seu estado de saúde e non hai máis detalles alén de que os pais xa chegaron a Portugal para reatoparse con ela. Segundo din medios locais, activouse tamén a Policía Xudicial para investigar o acontecido. Varias localidades de Huesca loitan nestes momentos contra o lume. Máis de 200 veciños da comarca de La Litera continúan desaloxados. Na provincia de León están preocupados por outros 4 incendios. Este espectacular incendio continúa arrasando a comarca de La Litera, no leste da provincia de Huesca. O lume comezou onte cun chispazo nunha máquina agrícola. Durante toda a noite, os efectivos do Corpo de Bombeiros e da UME loitaron para conseguir perimetrar o lume que arrasou xa 4.000 hectáreas de terreo. As 240 persoas que foron desaloxadas de 3 municipios da comarca puideron volver esta mañá aos seus fogares só para recoller enseres persoais e medicinas. Outros 1.000 veciños permanecen confinados. Aínda que o lume está controlado, a arestora agardanse ventos cálidos e secos que poderían complicar a situación. El día no es nada bueno, la previsión no es buena y bueno, ya está todo el operativo en marcha y bueno, pues estamos trabajando un poco en todo este tema. O outro gran foco está na comunidade de Castela León, onde os raios provocados polas treboadas prenderon ata 18 lumes en distintos puntos simultaneamente. Efectivos terrestres e aéreos conseguiron xa controlar varios focos, pero as autoridades advirten de que hai ao menos 4 incendios activos que preocupan por a súa perigosidade. Teniendo 4 incendios con índice de gravedad potencial 1, donde están los medios ya vienen trabajando desde ayer por la tarde, cuando estos incendios se decretaron por caídas masivas de rayo en toda la provincia, y mantenemos también la vigilancia activa en el resto de incendios. Os focos máis preocupantes están nas localidades de San Vicente, Vega de Valcárcel, Pradela e Congosto. En total, 11 focos permanecen activos en León. Un incendio nunha vivenda de Valencia deixou 12 persoas feridas, aínda non se sabe como comezou o lume. Unha persoa tivo que ser trasladada de urxencia ao hospital con queimaduras de gravidade. Os servizos médicos atenderon no lugar, outros 11 feridos. A maioría deles precisaron atención porque presentaban síntomas por inhalación de fume e ataques de ansiedade. Os bombeiros tardaron horas en controlar este incendio. E outro incendio calcinou completamente un vehículo municipal, pero na Escola Obradoiro de Cambados. Trátase do coche que utilizan habitualmente os traballadores deste centro e que xa sufrira esta mesma semana varios actos vandálicos.
de Transatlánticos en Vigo xa está todo listo para que comece a segunda edición do Galicia Fest, un dos grandes eventos musicais do verán. A partir das 4 desta tarde e cun cartel de luxo. Mar Novas. O escenario xa preparado, como vedes, a zona de pulseración aberta dende a 1 da tarde, os abonos esgotados, pero se están interesados, aínda quedan entradas diarias. O Galicia Fest quere ser a banda sonora do inicio do verán neste escenario de luxo, coa ría a un lado e a cidade a outro, e sobre todo boa música. Comeza este serán a partir das 4, abre cartel Maryland, actuarán entre outros Coti, La Reina del Flow, José Rico, mañá Taburete e pecha Juan Magán. A zona de entrada ao recinto é pola estación marítima, así que todo está listo, solamente queda que soe a música. Por fin abriron as portas do festival, un público entregado formado por adolescentes na súa gran maioría e agardou o momento durante horas. Hai que coller os mellores postos para non perder detalle da actuación da estrela central do cartel, prevista para as 11 da noite. A Reina do Flow. Levo aquí desde as 7 da mañá porque quero velos e vai a estar genial, eu o sei. Reina del Flow. A versión musical desta telenovela colombiana emitida por Netflix causa furor entre a rapazada. Os cantores preferidos, sim, por causa da série ou que toda a gente conhece. Vengo a ver a Charlie Flow, a la Reina del Flow e estou super emocionada. O festival dá comeza ás 4 con Maryland e no menú deste venres entran tamén artistas como Coti ou Miriam Rodríguez. A xornada do sábado arranca ás 3:15 da tarde e combina música electrónica con indie e pop. Lori Meyers, Carla Lourdes, Freddy Leis ou Taburete compoñen un cartel que pechará Juan Magán xa ven entrada mañanciña. Y la ganadora de Miss Vaca 2025 es... ¡Boneca! ¡Pontevedra! É o momento en que Boneca de Rodeiro foi declarada Miss Vaca 2025 no lugar. Hoxe van a escoller a nova Miss Vaca de 2026. As redes sociais e os medios nacionais e internacionais fanse eco deste certame onde se escolle a mellor vaca entre as 4 provincias galegas. E estas son as candidatas deste ano. A competición máis exixente da televisión, onde se elixe entre as 6 razas autóctonas galegas, reúne unha edición máis as vacas máis fermosas e elegantes de toda Galicia. Dende a Coruña con moito carácter, Linda. Unha vaca de raza rubia galega. Dende Lugo con pura elegancia, Marquesa. Desfilan por onde lle manden, por onde a fagan pasar e con elegancia. Dende Ourense con arte e folclore, Paloma. Unha pose que parece que sabe que é guapa. E dende Pontevedra, a amante da festa, Roxa. Como se pode ver, ten pose de Miss e ela quere gañar. O xurado está composto por 4 especialistas do sector e do concurso. Manuel García, Suso García, Manuel Mandianes e Tamara Sobrado. Á cabeza sitúase Lugo, a provincia con máis títulos, un total de 13. O dono da vaca gañadora recibirá un premio de 3.000 euros e o ansiado título de Miss Vaca 2026, un recoñecemento do máis viral nas redes sociais. Vota pola túa favorita e descubre quen será a nova raíña do certame hoxe a partir das 21:45 horas. Ben, e no tempo falamos dunha tarde na que se irán abrindo claros importantes, eses chubascos quedarán reducidos ao terzo máis norte, empurrados por esa circulación de sur, e iso sí, nesa montaña de Lugo, na parte máis norte, alá pola Fonsagrada, é probable que aínda teñamos algún episodio trebuento. As temperaturas máximas en valores semellantes a onte. En canto Carlos Macías remate cos deportes, entraremosnos para falar do tempo. Xa sabemos que Ourense é unha das provincias españolas con máis centenarios, pero agora o Río de Xaneiro quere competir en lonxevidade. Fíxense nestas 3 irmás brasileiras. Son Sulina, de 103 anos, Soraide, de 104, e Levita, con 109 anos. Xuntas suman 316 anos, 316 primaveras, e por iso foron recoñecidas polo libro Guinness dos Récords como o trío de irmáns vivos de máis idade do mundo. Estas mozas do
Douro din que o segredo está nunha alimentación saudable e nun estilo de vida activo. Así, con elas tres, marchamos. Que pasen unha moi boa fin de semana. Vémonos o luns. Hasta loguiño.